Santiago no era una ocurrencia. Después de escuchar la contundencia de los datos, de la explicación. Os galegos nos rescatamos a nos mesmos e, sobre todo, os españoles e os galegos conseguimos que a troika real de Rubalcaba, de Zapatero e de Valenciano deixaran de gobernar en España e fixéramos unha troika socialista por un goberno democrático do Partido Popular. Esa é a gran cuestión e a gran diferencia. Por eso, amigos, nos queda pouco tempo. Nos queda tan só 2 días. O xoves e o venres. Nos queda 2 días para esa última movilización. Amigos, simplemente 3 reflexións. Cada voto menos para o Partido Popular é un voto máis para que gañen os que non creen en nada. Cada voto menos para o Partido Popular é unha posibilidade máis para que representen a Galicia os de Bildu. Cada voto menos do Partido Popular é unha posibilidade máis para que veña a troika de Zapatero, Rubalcaba e Valenciano. E cada voto máis o Partido Popular é un voto máis para os mozos e as mozas de Galicia e os mozos e as mozas de España. Moitas gracias. Dixemos que íbamos a evitar o rescate de España e o logramos. Dixemos que íbamos a reducir o déficit público e o logramos. Dixemos que íbamos a presentar un balance económico cada semestre mellor que o anterior e o logramos. Dixemos que íbamos a deixar de falar de paro e empezar a falar de emprego e o estamos logrando. Dixemos que íbamos a blindar os servicios públicos e o logramos. Dixemos que íbamos a facer unha reforma da Seguridade Social para blindar a Seguridade Social e o logramos. Queridos amigos, esos son feitos e o resto son inventos. E por eso é moi importante distinguir entre os feitos e os inventos. Moi importante, amigos, moi importante. Do mesmo xeito que en Galicia e en España, tampouco faríamos un gran servizo se os mozos non estuverades presentes nas nosas políticas. Nós queremos hoxe trasladar que non nos esquecemos do problema, que non nos refuxiamos na herencia, que non vamos a medir o que fagamos porque simplemente o fagamos mellor que os socialistas. Hasta aquí chegaría non facer o mellor que os socialistas. Nós nos comprometimos a crear empleo e crearemos emprego. Nos comprometimos e o faremos. Este é un acto onde a ministra de Emprego quixo dar a cara e facer o balance dos... Gracias por tu apoyo. Ayer por la mañana, cuando el mes otoño del año 2011, cuando la candidata diputada por Huelva, con proyecto de futuro para... ¿Y cuándo la bandera europea en el siglo pasado? Porque la España que nos encontramos es la España de la recesión, del paro, de las facturas, menos en la Unión Europea. Lo es parado español. Es decir, cada uno de cada... Y la dejaron en el 23%, con 5,5 millones de parados que nos encontramos en el año. Una tasa de desempleo, de abandono escolar, desgraciadamente era español.